A ribeirense Rosa Crujeiras convertese na primeira muller reitora da USC. Tomouse posesión do cargo e o presidente da Xunta reafirmou a aposta por impulsar unha universidade pública forte. Nova páxina da historia escrita por unha ribeirense. Rosa Crujeiras, catedrática de Estatística na Universidade de Santiago de Compostela, tomou esta mañá posesión como reitora da USC. A veciña de Artes convertese así na primeira muller en ostentar este cargo nos 531 anos de historia da Universidade de Compostela. O Salón Nobre do Pazo de Fonseca acolleu o acto no que Crujeiras relevou no posto a Antonio López, cerimonia na que participou o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Felicitar a nova reitora e agradecerlle na parte sequera tamén persoal que me toca ter tido o luns pasado a enorme oportunidade que quedará para a historia nesta universidade 5 veces centenaria de presidir o Consello da Xunta de Galicia que aprobou o decreto que nomeaba a primeira reitora dunha universidade galega. Por lo tanto, creo que hai moitos motivos para estar contentos hoxe, moitos motivos para esperanza, moitos motivos para facer proxeccións hacia o futuro, pero creo que esta circunstancia, que creo que todos e todas agardamos que non sexa a última, foi a primeira, despois de tanto tempo que non sexa a última, para min foi unha honra tamén. E defendeu a necesidade de impulsar unha universidade pública galega forte, moderna e eficiente para que siga sendo un motor de progreso na comunidade autónoma. A catedrática de Estatística e Investigación Operativa xurou o cargo e recibiu a medalla e o bastón de mando do seu antecesor, Antonio López, acto no que tamén estiveron presentes os máximos representantes da Universidade de Vigo e da Universidade da Coruña. A ribeirense afirmou sentirse emocionada e sinalou que asume o cargo con humildade, vontade, compromiso de traballo, escoita e diálogo. Un dos principais retos aos que se enfronta é construir unha nova universidade que avance, que innove e se adiante as demandas sociais. E apuntou que é o momento de reivindicar a universidade pública e de fortalecer os campus de Lugo e de Santiago.